Ola, xoguers. Saímos novamente á rúa para facervos preguntas que vos van a interesar moitísimo. Nas miñas curiosidades falaremos sobre o meu curmán, o loro Rabachol. E na sección de Pontepedia falaremos sobre o pirata Benito Soto e o tesoro de Caldas. No reto de hoxe, atentos, Botella Challenge. E remataremos o programa coa música de Particle. ¡Pontexogos! TV. Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Nos somos Michi, Pablo. E Ravi. calma, que hoxe temos un día moito máis tranquilo. Non vos adiantes. Vimos primeiro coa miña sección. Non te adiantes ti. Primeiro temos que escoitar o que nos conta a xente da rúa. Dentro o vídeo. As novas tecnoloxías están a revolucionar Pontexogos. Farán o mesmo con Papá Noel? Imos velo. Crees que Papá Noel actualizou o xeito de repartir os regalos? Sí, eu creo que sí. Pois espero que sí, este ano espero que sexa moi meticuloso coa súa hixiene. Pode ser que sí. Por correo express. Seguro que chega máis rápido en ave que en reno. Supoño que o método tradicional. Seguramente sí, claro. Con las tecnologías que hay de internet y de eso, algo por medio de eso se pedirán los regalos y los traerán. Creo que sigue utilizando el método tradicional. Vive muy lejos, no sabe de todas esas cosas. Cualquier tecnología, o internet, o móviles, o sea, todo. Espero que sí, supongo que sí, ¿no? Al final tendrá su gran capacidad de hacer magia, se habrá extendido y aprovechará los recursos que tiene a día de hoy, que son las nuevas tecnologías. Eu penso que sigue con método tradicional, como sempre, que é o que funciona. Aí sí que penso que modernizouse e utilizará Google Maps. Sí, se se perde que pregunte. No, ahora con este futuro añadiría algo moito mellor. Ten unha aplicación aí cos pais, máxica, pero que non se sabe cal é. Ten un séptimo sentido. Non sei, utiliza, por exemplo, o GPS ou como pensas que fai? Sí, non? Supoño. Home, supónse que Papá Noel xa sabe onde vive todo o mundo, non creo que lle faga falta. Con Google Maps e demais, supoño que lle será máis fácil. Como lo que utilizan los coches hoy en día, un GPS sería lo ideal. Creo que ya como vive muchos años, tiene buena memoria y acuerda de todas las casas donde vivían niños. Hombre, Papá Noel sabe dónde está perfectamente. Papá Noel es Papá Noel y tiene poder absoluto para saber de sobra, si sabe si nos portamos bien o mal, sabe de sobra dónde vivimos seguro. Nas cartas, crees que prefire seguir recibíndoas en papel ou que agora prefire por correo electrónico? Penso que prefire por correo electrónico para minimizar os riscos do coronavirus. Creo que lo sigue haciendo en papel, porque a lo mejor no todos los niños saben usar correos. A ver, eu penso que mellor carta, pero igual é máis fácil por email, porque podes organizar mellor. Bueno, por correo electrónico, ahora xa por correo electrónico, para ponerse máis cómodo. Igual mellor digital, non sei, hai que ir Eu adaptándose. diría formato papel. En papel, como siempre. Hombre, yo creo que, aunque puede aprovecharse de los recursos que existen, ya tiene su edad y seguramente será súper tradicional, le encantará el papel, lo escrito, lo de siempre. Eu penso que Papá Noel non fai discriminación nese aspecto, Gustalle as cartas, que lle manden en WhatsApp, que lle manden por calquer método. Pablo? Ai, sí, xa vou, perdón. Ata logo. Estades como unha caldereta. Pero seguid así, xogers, que nos encanta. Deixa de quitarme protagonista. Imos, que me vou pro turno. Veña, va, imos con tua sección, Ravi. Imos! Hoxe vou vos contar un pouquiño da historia da miña familia que seguro que non sabedes. Como curiosidade de Pontevedra, tendes que saber que o meu querido curmán chegou en 1891 á botica do farmacéutico Don Perfecto Feijóo e rapidamente comenzou a sentirse moi agustiño. Falaba con todo o mundo e ata comenzou a gastar un montón de bromas. A Don Perfecto, por exemplo, a veces dicíalle que entrara algún cliente na tenda e cando viña a ver, berráballe «Engañaiche!» Que ben o pasaba. O que pasa é que non lle puseron o nome ata tempo despois, que decidiron chamarlle Loro Rabachol. E sabedes onde está agora?
Sí, sempre está na Praza de Peregrina, que é onde antes estaba a botica. Ademais, para que non o saiba, ten unha festa só para el, e durante carnaval. E todos e todas bailan disfrazados para o loro Rabachol. Esta é a historia de como chegou a miña familia a Pontevedra. Outro día, conto vos máis. Rabi, sempre nos sorprendes. Pois sí, e agora seguimos coa sección diaria. Hoxe toca Pontepedia. Hoxe estou no Museo de Pontevedra porque me dixeron que hai un tesouro da época das pirámides de Exipto. Vou a ver se o atopo. Ando buscando tesouro. Hola, estou buscando tesouro de Caldas. Sabes onde podo atopalo? Sí, claro, está nesta mesma sala, nesta vitrina. Entón, tú traballas aquí? Sí, son unha das guías do Museo de Pontevedra. E poderías ensinarme algo máis? Por suposto, acompáñame. Pero non vexo cofre. Non, é certo, non temos cofre. E moita xente, cando sabe que no museo temos un tesouro, pensa que un tesouro como os dos piratas, con xollas, con moedas, con pedras preciosas. Pero este é un tesouro diferente, pero ten moitísimo ouro, igual que os dos piratas. O certo é que en toda esta vitrina, en total temos 5 tesouros, pero o de Caldas sería este que aparece no medio, é o máis grande. En decembro fai 80 anos que o atoparon na vila de Caldas de Reis, pero non foi atopado por un arqueólogo, senón que foi un señor, un xornaleiro, traballando nunha leira chamada Silgadas, que sacou un ariño de ouro. El estaba facendo os buratos para colocar os esteos dunha viña. E a só 20 centímetros, que é o que mide un dos nosos móviles, apareceu o tesouro. Comezou a escavar e sacou 30 kilos de oro, aínda que o que temos agora mesmo aquí é a metade, soamente conservamos 15 kilos. Estaba soterrado a 20 centímetros de profundidade, como este teléfono, máis ou menos. Moita xente pode pensar que este ouro sae das minas, porque é o máis famoso, pero o certo é que o ouro do tesouro de Caldas parece que saiu dos ríos. De feito, hai un estudio que di que terían que traballar unhas 15-20 persoas durante todo un ano para poder extraer semellante cantidade de oro. Así que imaginade o traballo que lles deu facer todas estas pezas e colleitar todo ese ouro dos ríos. E o tesouro era deses señores? Pois non, realmente eses dous señores témolos aí para representar como estaban agochando o tesouro dentro dun saquiño, aínda que realmente o tesouro non se atopou dentro de ningún recipiente, ou polo menos de nada que se conserve. Pero isto non pode valer moitos cartos, non? Realmente os cartos que vale non o sabemos exactamente, porque o precio do ouro sí que podemos sabelo. Se sabemos canto costa un kilo de ouro, multiplicámolo por 15 e sabemos canto costa o ouro. Pero que pasa con estas pezas? Que, ademais do seu valor material, digamos, teñen o valor que lle dá ser tan antigas, en este caso, ser pezas únicas en todo o mundo. E por iso non podo darte un precio, non podo dicirte un valor, senón que o seu valor realmente é incalculable. Pois eu creo que me quedarían moi ben na miña muñeca. Seguramente sí. Pero o certo é que non son xoias. Moita xente, cando falamos de tesouros, pensa que serían xoias, colares, pulseiras, porque teñen esa forma circular, verdade? E de feito, cando atopouse o tesouro, a primeira teoría era que eran xoias, pero xa dende fai moito tempo, crese que serían como unha especie de lingote de ouro, é dicir, a ouro dábaselle esa forma para que fose máis fácil de trasladar e de manipular. Dentro do tesouro, ademais dos aros, vedes, temos dúas cuncas e unha xarra, que son pezas que están moitísimo máis traballadas. Se vos fixades, teñen como incisións, debuxos que percorren toda a peza, e quizáis a máis importante sería esta que temos aquí, que é un peite, non? Ou un peine, porque é o peine de ouro máis antigo que se conserva en Europa. Ai, que ben me viría este peine dourado para o meu cabelo fermoso.
Elena, pois moitas gracias. Gustoume moito a historia do tesouro, pero agora vou a marchar para casa e vou a estar aburrida sin facer nada. Pois non te preocupes, porque podes vir ao museo sempre que queiras, porque estamos abertos todo o Nadal e todo o ano realmente. E ademais, vouche propoñer unha actividade. Se queres, podes facer o teu propio tesouro de Caldas, con cousas que teñas na túa casa, as túas tazas favoritas, un peite que teñas bonito, algunha xoia. Podes facer a túa reconstrucción, facer unha fotografía e enviala ao museo. Podes deixala na recepción do 6º edificio ou ben enviala polo correo. Ala, que chulada! Eu vou facer actividades. Pablo, Michi, vos animades? A verdade é que é unha actividade moi chula. Pois sí, eu vou ver que teñen pola casa e mentras deixamos vos con Amalia e con Rocío a ver que nos contan hoxe. Dentro vídeo. Pontevedra, Pontevedriña, mira que estás ben bonita, mira que estás ben bonita. Pontevedra, Pontevedriña. Sabedes por que se fai a noite pirata en Pontevedra? Rocío, por que estamos así vestidas? Que nos pasa? Pois hoxe imos a contar a historia do noso pirata, Benito Soto. Conta a lenda que un pontevedrés foi o último grande pirata do mar occidental. Convertiuse no pirata máis sanguinario da nosa historia. Ese pirata chamábase Benito Soto. Baila chena peregrina e aí se toca o pandeiro, de la leña ta mosteiro. Naceu aquí, en 1805, na actual Casa das Campás, antigamente coñecida como Casa do Pitillo, e actual sede da reitoría da Universidade de Vigo. Foi o 7º de 14 irmáns, e aínda que era analfabeto, era espabilado, aventureiro e moi misterioso. Vou a dar a despedida, como me vou despedir? As terras e os mares galegos quedabanlle pequenos. En 1823, con só 18 anos, partiu cara a Cuba. Mirade pa aí. É o barco Burla Negra, o barco de Benito Soto. Neste barco, e coa bandeira ben alta, asaltaba buques mercantes. A primeira víctima coa que gañou a súa reputación de pirata foi a fragata inglesa Morning Star. Viaxaba polos profundos mares e enfrontábase a moitas embarcacións, reunindo así unha gran fortuna. Pero a morriña e o seu grande tesouro trouxérono de volta a Galicia. Pasou por Pontevedra e pola Coruña, vendendo aí todo o que tiña reunido no barco. E unha vez cos cartos na man, marchou cara a Cádiz a desfrutar da súa xubilación. Mentras estaban navegando para Cádiz, quedaron atrapados nunha praia preto do lugar. E aínda que eran piratas, eran un pouco zoupóns. Mentras reflotaban o barco, chamaron a atención das autoridades e atraparon a parte da tripulación. Benito escapa, como escapamos nós. Pero un supervivinte do Morning Star o recoñece. Entón, é arrestado e condenado culpable en 1930. Adeus, xogues, a función rematou. Xa sei o que quero ser de maior, pirata. Só me fai falta o barco, porque o loro xa o teño. Non, que unos barcos mareome. Aquí, dentro da firme, esto, un gastiño. Sodes do que son hai, chicos, de verdad. Pablo, colle bote que imos ver o que temos hoxe. A ver... Reto diario! Temos a botella challenge. O reto de hoxe é moi especial, porque nos lo propuso un xogger. Rabi, en que consiste? Pois... Reto Botella Challenge.
Neste seguinte reto, vos teredes que tumbar no chan e poñervos unha botella de auga na frente. Despois, deberedes levantarvos sen que se caia a botella. Pártome, móndome con este challenge. Sogers, encantaríame ver como facedes. Hasta aquí o programa de hoxe. Recordade que moito máis vais poder atopar en Pontesogos TV. Lembra de seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Recordade que mañán estamos aquí en Pontesogos TV.